Con berros de conselleiro dimisión, os traballadores do Servizo de Ambulancias recibiron o responsable de Sanidade ás portas do Centro de Saúde da illa. Conselleiro, dimisión! Conselleiro, dimisión! A pesar da solicitude dos traballadores ali concentrados, Vázquez Almuíña optou por non atendelos nin a entrada nin a saída do ambulatorio. Si fixo referencia ao conflito no interior do edificio para insistir en que se trata dun problema a nivel laboral. Hai un conflito entre os traballadores e a empresa. Nos, os Sergas ten un contrato con un grupo de empresas de ambulancias e temos un contrato que firmamos fai uns anos que firmaron as dúas partes. Hai un problema, parece ser, tema a nivel laboral entre traballadores e a empresa. Nos instamos, nos non podemos, digamos, entrar en este diálogo porque non somos parte interesada. O conselleiro asegurou que o Sergas solicitou as relacións laborais que intermedie para rematar coa folga e chegar a acordos polo ben do servizo público. Se conseguiu que se sentaran a dialogar e, de feito, nos últimos días hubo unha reunión onde cambiaron as propostas da empresa e hai unha proposta para a semana que ven. Eu o que pido, tanto a empresa como os traballadores, é que traten de chegar a acordos polo ben do servicio público que están desempeñando, non? Un servicio moi sensible. Finalmente, Vázquez Almuíña recibiu os traballadores do Servizo de Ambulancias no Hospital do Salnés. Tras o breve encontro, os representantes do colectivo explicaban que, a pesar das boas palabras do conselleiro, non ían atopar unha solución a curto prazo ás súas reclamacións. A solución non é fácil, xa nos di, tamén nos comento agora, que a solución non é agora mesmo, non é xa, a solución é daqui a uns meses. Cal é o problema? O problema que vemos que daqui a uns meses tamén vemos que vai haber compañeros que van quitar no soldo ou incluso van deixar de pagar. Entón, o que nos dixo foron moi boas palabras, pero non é solución ningún, ao final non nos solucionou nada. O único que nos garantiza é a implicación da Xunta. Por iso continuarán co calendario de folgas como estaba previsto. Tamén recordaron que os servizos mínimos son do 100%, polo que a asistencia aos doentes está garantida.